A Ponte da Castellana. Acudimos despois desde a Castellana pola Nacional Sexta en dirección Lugo. A Ponte da Castellana, pertencente a Aranga, xirando á dereita trala señal de Madrid 552. En posición 70 graos este, sobre a ponte, de dimensións aproximadas de 12 por 2,5 metros, según Santiago Fernández e testemuña recollidas hasta a data, os asasinados eran levados hasta a mesma ponte, colocados en horizontal ao largo da mesma e asasinados por arma de fogo corta, pistola da época. Alguns represaliados tras o disparo dos fascistas, mezcla de garda civil, falangistas e posibles requetés autodenominados milicia civil Cabaleiros da Coruña, a unha distancia corta, un metro desde a salida do proxectil hasta o corpo do asasinado, caían pola súa gravedade e pérdida de coñecemento ás augas do río Mandeo. Outros eran tirados ao río físicamente, pola súa caída no interior da ponte, tras perder o coñecemento, ou polas feridas recibidas tras o impacto dos proxectiles nos seus corpos. Alguns eran feridos de morte e quedaban esparcidos polas beiras do río. Outros eran arrastrados polas augas, morrendo afogados ou polas feridas de bala. As augas do río, que portaban un caudal escaso pero intenso de corrente de auga, depositaba os corpos nun pozo cercano á Ponte da Castellana, para posteriormente os falecidos ser trasladados e enterrados máis tarde por persoas anónimas no cemiterio de Vilarraso ou no da parroquia de Aranga, fora de lugar considerado como sagrado, casi sempre coa amenaza de morte por parte da Garda Civil. Outros saltaban da ponte ás augas do río antes de que se lles disparase, salvando momentaneamente a súa vida. Alguns outros eran recollidos polo muiñeiro, persoa que atendía o muiño existente augas abaixo. Según testemuñas, o muiñeiro axudou a moitos dos represaliados que salvaron as súas vidas na súa fuxida ou estar mal feridos tras ser disparados. Na visita ao interior da ponte, in situ, encontrase unha oxiva punta roma de pistola de 7,65 milímetros, unha moeda de 5 céntimos de Isabel II e un botón de uniforme de peón camiñeiro coa inscripción peón caminero. A Ponte da Castellana, ao parecer, foi limpiada de maleza en distintas ocasións, polo que probablemente as posibles probas e evidencias existentes desaparecesen xa que se encontrarían entre herba e terra, moi difícil de ver a simple vista. Sin embargo, as evidencias encontradas no mesmo foron achadas gracias a que nos laterais da ponte non se limpiou profundamente.